Hoxe o Consello Nacional, como sabedes en primeiro término, pois debatiu sobre o informe que habitualmente presenta a Executiva Nacional, un informe que, como non pode ser de outra forma, pois fai referencia á situación política concreta e basicamente ao problema da profunda crise económica que sigue atravesando o noso país e, dende logo, donde o Bloque Nacionalista Galego reitera que para empezar a solucionar as cousas en esta materia fai falta, desde logo, democracia, fai falta, dende logo, autogoverno e, polo tanto, máis soberanía nacional, máis capacidade de decidir e, de logo, fai falta un cambio profundo das políticas económicas, casi diría un cambio radical desas políticas económicas. En segundo lugar, tamén abordamos como punto importante, que xa estaba previsto así, pois a convocatoria da Asamblea Nacional do Bloque Nacionalista Galego, que, como tamén preveíamos en un principio, o Consello Nacional aprobou, terá, en fin, si as circunstancias son normais, digamos, a expensas de que haxa eleccións anticipadas xerais ou non, terá lugar o 22 e o 23 de outubro, non? Aprobamos, polo tanto, xe tamén o regulamento que rexirá esa convocatoria e tamén decidimos facer un debate preasamblear durante o mes de xullo deliberativo só dos afiliados e afiliadas do Bloque Nacionalista Galego, e non sei se utiliza a palabra correcta, de alguna maneira, pois en fin, para que a xente se sitúe, no? No debate político desa Asamblea Nacional o mellor posible, no? En calquer caso, tamén teremos un Consello Nacional o 17 de setembro, donde fecharemos, por decir así, os flecos que queden aquela altura para o ordenamento, o desenvolvimento desta Asamblea Nacional, non? E, por último, o que decidimos tamén, pois, foi, por suposto, seguindo o criterio que estamos seguindo da actuación de traballo institucional e movilización social, vamos a apoiar, como é manifesto, a marcha que está convocada pola CIGA contra o desemprego, que terá lugar mañá, me parece, como punto final en Santiago. E, por suposto, prestaremos atención o 25 de xullo, unha data importante para o nacionalismo sempre e que terá, dende logo, como lema, pois a favor do pobo, soberanía, democracia e traballo. Isto que deu de sí este Consello Nacional, e se tedes algunha pregunta, pois intentarei respondela, non? O debate preasamblear a que vostedes se refería participarán todos os afiliados e afiliadas que queiran, se convocarán durante este mes de xullo asambleas comarcais a ese fin, e no caso da Asamblea Nacional a decisión que se tomou é que efectivamente esta vez será, a ver se o digo ben, ¿verdad?, un afiliado, un delegado, unha afiliada, unha delegada. Polo tanto, bueno, eso como vai a ser, donde podrá participar todas aquelas persoas do Bloque Nacionalista Galego que o queiran facer. Tamén é certo que se fará facendo, e eu digo, non por nada, simplemente para prever, ¿no?, a asistencia que poida haber a esa asamblea, porque unha asamblea non vamos a descoñecer no que participe a totalidade da afiliación do Bloque Nacionalista Galego, pois teremos que buscarnos un espacio físico importante, con lo cual tamén acordamos que de alguna maneira haxa un proceso, vamos a decir, de anotarse para participar en esa asamblea, para prever desde o punto de vista organizativo en que ubicación física o teremos que facer. Non é doado, como vostede sabe, poder organizar un evento tan importante como unha Asamblea Nacional cunha participación moi elevada de persoas, ¿no? Pero vamos, o que si se acordou é unha afiliada ou afiliada, un delegado ou delegada, ¿no? Eu tamén quero expresar algo que é absolutamente razonable e que o Consello Nacional pois ten acordado, ¿no? Claro, primeiro teremos que saber se existe ese adianto electoral. Se ese adianto electoral se produce,
Pois en aquel momento valoraremos, pero o acordo que temos sería adiar, non? A celebración desta Asamblea Nacional. É lógico que non vayamos a estar nun proceso electoral e ao mesmo tempo nun debate asamblear, pero eso temos acordo, vamos, absoluto por parte do Consello Nacional, pero claro, a valoración que poidamos facer será no momento en que se poida facer, ¿no? Primeiro será si existe ese adianto e segundo para cando, ¿no? E en ese momento pues o valoraremos, pero vamos, o acordo que temos tomado é que non misturaremos obviamente ambos os dous procesos, ¿no? E polo tanto, si se produce, pero xa digo, a valoración a faremos cando corresponda, pues adiaríamos a celebración da Asamblea, ¿no?